O Deportivo está nos oitavos de final da Copa do Rei. Gañoulle o Elxe de Claudio Barragán por 2-0. O Deportivo administrou no primeiro tempo a renda de 2 goles do partido de ida e foi un penalti no minuto 60 por Mans o que lle permitiu adiantarse en Riazor. Transformou no Pablo Álvarez. A eliminatoria quedou máis que sentenciada minutos despois cunha asistencia de Sergio para Omar Bravo, coa que o mexicano por fin puido estrearse como goleador en España. A historia do Deportivo Elxe rematou cunha calorosa despedida da bancada a Claudio Barragán.